Ola, boas, benvidos a unha nova clase de pilates. Hoxe vamos a traballar o tren inferior, é dicir, as perniñas, vale? Vamos a comezar co quentamento e iniciamos co pescozo, collemos aire no centro, soltamos aire a un lado, collemos aire ao centro, ao outro lado, centro, centro, unha máis a cada lado, paramos, collemos aire no centro e pegamos a barbilla ao peito, soltamos aire ao medio, atrás, collemos aire ao medio, soltamos abaixo, despaciño, medio, soltamos atrás, dúas máis, ao peito, no medio, e a último, soltamos aire abaixo, soltamos aire atrás. Ben, vamos agora cos brazos, un pouquiño, os ombros, facemos pequenos círculos cos ombros, hacia atrás, 3, 4 e 5. Vamos agora hacia adiante, 1, 2, 3, 4 e 5. Ben, vamos coa cadera, abrimos un pouquiño as pernas e facemos rotacións ca cadeira como se quixéramos facer un círculo. 3, 4 e 5. Cambiamos ao outro lado. 1, 2, 3, 4 e 5. Ben, agora vamos a sosternos sobre a punta dos pés. Baixamos, collemos aire abaixo, soltamos aire arriba, aguantamos 1, 2, abaixo, soltamos aire arriba, 1, 2, baixamos, cuidado con ese equilibrio, arriba, 1, 2, baixamos, dúas máis, 1, 2, baixamos, e a última, 1, 2, baixamos. Para rematar o quentamento, abrimos as pernas un pouco máis á altura da cadera, as puntas dos pés mirando hacia fora, as mans cerca do peito e dende aquí collemos aire arriba e ao soltar o aire baixamos, que as rodillas non sobrepasen a punta dos pés e espalda recta hacia baixo. Collemos aire arriba, soltamos abaixo. Collemos arriba, baixamos, cada un o que poida, despaciño, non temos prisa, estamos quentando, abaixo, a última, arriba e baixamos. Abrimos un poquinho máis as pernas, tede cuidado porque nas colchonetas suaron nos resbalar o pé e podemos acabar facendo un traballo que nos poida facer daño. Entón, se non temos nada que poñerlle para que se fixe, para que se nos queden os pés e non nos resbalen, estamos con moito ollo de que ao estar aquí non se nos vai abrindo o pé, vale? Porque nos podemos facer daño. E se non, sempre podemos facer encima dunha superficie que seña máis dura ou máis rugosa para que o pé non me resbale. Dende aquí abaixo, espalda recta, miramos ao fronte, baixamos un pouquiño, soltamos aire abaixo, 2, abaixo, 3, 4 e 5. Ben, xa nos quedamos aquí porque vamos a seguir facendo este traballo e comezamos co primeiro bloque. O traballo de hoxe vai a consistir en 15 repeticións en todos os exercicios de cada bloque.
Polo tanto, vamos a subir un pouquiño o número de repeticións e intentaremos, como sempre, facelo o mellor posible e non a cantidad, vale? Dende aquí, pernas abertas, as puntas dos pés mirando hacia fora, as rodillas mirando hacia fora e espalda recta. E se non somos capaces de estar aquí abaixo e temos que estar aquí, aguantaremos aquí. Vale? Algo que nos permita aguantar os 3 exercicios e ao mesmo tempo que nos permita traballar. Dende aquí, as palmas das mans á parte de fora, vamos a empurrar, collemos aire quietos e ao soltar o aire empuxamos hacia fora. Aí, soltamos e ao soltar o aire empurramos. 2, 3, 4. Se nos costa moito, podemos subir arriba e facemos 6. Subimos, descansamos unha. Baixamos e ao soltar o aire apretamos 7. En vez de contar unha, contaríamos 2. En vez de facer 15, faríamos 8. Se queremos chegar a un punto intermedio, podemos subir, baixar e apretar 14. Subimos, baixamos e apretamos para meterlle máis movimento e non ter que estar sempre tan estático. Sería un punto intermedio. E nos quedan 2. Ao soltar o aire empurramos e a última empurramos. Ben. Soltamos un pouquiño e volvemos á mesma posición ao segundo exercicio. Tamén 15 repeticións. Dende aquí, agora que vamos a facer vai a ser sosternos sobre a punta do pé e volver a baixar. Importante que ao estar aquí, se eu estou aquí, ao levantar, que non me incline hacia diante ou que non curve a espalda. Os ombros ben recollidos, a espalda recta. É o mesmo que antes, se non podo estar aquí abaixo e teño que estar aquí arriba, pero ben colocada, mantéñome aquí arriba e dende aquí traballo, porque se estou aquí e me vou a quedar mal, estou facéndome daño e non estou facendo o meu exercicio. Dende aquí, mesma posición, podemos axudarnos coas mans nas pernas ou no peito para manter mellor o equilibrio. Collemos aire quietos e ao soltar aire, subimos. Aí. Arriba 2. Ben. Arriba 3. O mismo que antes, se nos vai moito, o intermedio sería aí, baixamos e levantamos. Collemos aire arriba, soltamos e levantamos. Ben. Se ainda así non é moi complicado, facemos unha, subimos, descansamos unha, a 9, baixamos, facemos unha 10, descansamos arriba a 11, baixamos 12, ¿sí? Faríamos aí 13, 14, esta sí que é a última, e 15. Ben, relaxamos un pouquiño e vamos a polo último exercicio, vale? Vámonos a mover aos lados. Dende aquí, mesma postura, e vamos a movernos a un lado e ao outro. Escollemos, eu son zurda, entón o meu lado con máis flexibilidade, con máis forza é o lado dereito. O lado esquerdo, perdón. Entón, vou a coller aire hacia o lado esquerdo porque me é máis fácil e vou nos soltar hacia o lado dereito. Se sodes diestras, faríamos ao revés. Collemos aire hacia o noso lado máis forte e ao soltalo vamos ao noso lado máis débil, porque nos vai a costar un pouquiño máis, vale? Aquí, descansamos 5 segundiños máis. E vamos alá. Dende aquí, collemos aire e o soltamos. Apoiámonos na punta do pé e sin subir, espalda recta, ombros recollidos. Paramos no medio, collemos aire e o soltamos.
Nos quedan 6, 5, 4, 3, 2 e a última. Ben, para este último exercicio facemos as mesmas variacións que para antes, ¿sí? Dende aquí, se nos costa moito, pois facemos un a un lado, ao outro e descansamos un arriba. Ou podemos facer a un lado, descansamos no medio e ao outro, sin baixar tanto. Se aquí nos costa un montón, vale? Podemos aguantar un poquinho máis arriba, pero trátase de sufrir un pouquiño, concentrámonos na respiración e vamos a leválo moito mellor, xa veredes. Agora, vamos a coller a colchoneta, que no meu caso a tiña aí olvidada porque me resbalaba, e vámonos a tumbar boca arriba. Os pés estirados, as pernas estiradas, perdón, e dende aquí, se temos pouca flexibilidade, podemos flexionar a perna contraria a que vamos a traballar. Se temos moita flexibilidade, pois traballaremos desde aquí. A punta do pé sempre mirando hacia mí e vamos a subir e baixamos. Collemos aire abaixo, soltamos arriba, ata a altura da outra perna máis ou menos e baixamos. Non é necesario subir máis. Abaixo. Se podemos facelo sin tocar o chan sería perfecto. Se non, o de sempre, primeiro intentamos facelo con unha apoiando, outra sin apoiar, e se aínda así nos costa moitísimo un montón, pois apoiamos en todas, vale? Se así nos costa un supermontón todavía, un supermontón, non vale que me coste un pouquiño, porque tennos que costar, vale, chicas? Se aínda así nos costa moitísimo, facemos un así, unha non, un así, unha non. A espalda totalmente apoiada e a cervical que este neutra mirando hacia ali. Non poñemos mirando hacia abaixo, nin demasiado hacia arriba, vale? Quédanos dúas e a última baixamos. Cambiamos de perna, o mismo, a punta do pé mirando hacia min, espalda totalmente apoiada, as cervicales neutras, e os brazos podemos poñelos ao longo do corpo. Nunca os metemos aquí debaixo, porque nos axudan e non necesitamos axuda. Nos podemos. Solto aí arriba e volvo. Se temos pouca flexibilidade, e ao facer isto a veces tiramos de espalda e levantamos a cervical hacia arriba. Vale, temos que ser conscientes de que temos pouca flexibilidade e estamos forzando para traballar sin forzar, sin levantar a cabeza. Quedan unos 3, 2, 1 e rematamos. Ai, perfecto, moi ben. Aquí cambiamos de perna, volvemos á esquerda e vamos a abrir dende abaixo o pé separado do chan, máis ou menos unha cuarta, e dende aquí abrimos. Este podemos facer cas dúas pernas estiradas, tendo ou non flexibilidade indiferente, vale? Eu fago con esta recollida para que me vexades o pé, que está levantado, porque se estirar a outra, pois é máis complicado de ver, vale, chicas? Dende aquí e pechamos. 4, as mesmas variantes que antes, é unha variante de dificultade. Se nos fai moi fácil, o que podemos facer é ao chegar ali, damos un pequeno toque e volvemos. E se ainda así se nos fai moi fácil, podemos poñer algo de peso nos tobillos e traballamos aí con ese pequeno peso. Se non queremos comprar unhas tobilleras destas de peso, con un calcetín con lentellas que son pequeniñas,
Pois podémoslo poñer aí e xa nos faría de peso, vale? Quedan os 3. E a última. Ben. Cambiamos agora de lado. O mismo. Perna arriba, nada de apoyar. E dende aquí collemos aire quietos e soltar o aire. Abrimos. Cinco. Quedan unos 5, 4, 3, 2 e 1. Ben, recollemos, agora sí, o facemos coa perna flexionada e estiramos a contraria. Ollo neste exercicio. Aquí tendemos todos a que cando caemos levantamos o cu ou levantamos a cadera contraria, sin darnos conta normalmente, porque buscamos abrir demais e o abrir demais fai palanca e vímonos con todo o corpo, vale? Entón, vamos a colocar, se empezamos coa perna esquerda, unha man na cadera dereita, busquemos aquí o oso, encima do oso, colocamos a man e ao soltar o aire abrimos e comprobamos que esta non se mova, que se quede aí firme, aí, e pechamos. O mismo que antes nos custa moito, aí, non fai falta apoiar, simplemente doblamos e volvemos. E volvemos. Que non nos leve a cervical para arriba, senón que aguantamos aquí, e as dúas últimas, e a última. Ben, cambiamos de perna, pierna contraria, o mesmo. Soltamos aire, abrimos, colocamos a man e pechamos. Soltamos aire, abrimos, pechamos. Cuidado, que aquí, se non nos balanceamos para ali, é posible que a nosa cervical vaya hacia arriba. Moito cuidadiño, sempre ben colocada, ben descansando aí. As dúas últimas. E a última. Ben, apoyamos e vamos agora a polo terceiro bloque. Colocámonos de lado. Podémonos colocar con unha man debaixo da cabeza ou estirado. Eso depende da vosa comodidade. A outra man colocámola debaixo diante do peito para axudarnos a manter o equilibrio, vale? Traballamos coa perna de abaixo recollida e a perna de arriba estirada coa punta do pé mirando hacia min. E por aquí subimos arriba. 1, 2, 3, 4, 8. Soltamos aí arriba 8.
9, 10, la cadera mirando hacia adelante. E a última. Vamos a facer unha máis, quedamos arriba, 10 segundiños. 10, 9, 8, 7, 6, 5, pequenos toques, 4, 3, 2, 1 e abaixo. Non apoyamos, mantemos aí, vale? E dende aquí vamos arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2 e 1. A última e quedámonos aquí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, e de pequenos toques. 4, 3, 2 e 1, 0. Ben, non apoyamos, flexionamos e dende aquí abrimos e baixamos. Abrimos perna enteira. Abaixo, 2, 3, 4, 5. Se nos fai moito, pues, entre cada un dos 3 exercicios podemos apoyar, vale? Non facemos os 3 exercicios seguidos. Apoyamos, descansamos uns segundiños e seguimos. Nos quedan 5, 4, 3, 2 e 1. Vamos a pola última e 10, 9, 8, 7, 6, 5. E facemos pequenos toques hacia fora, como se quixéramos tocar fora. 3, 2, 1 e 0. Ben, cambiamos de lado e vamos a pola outra perna. Aí. Apoyamos a man diante do peito, a perna abaixo flexionada, a de arriba estirada e mirando hacia min e subimos. Soltamos o aire ao subir. Sete. Vamos pola metade. 5. Nos quedan 5, 4, 3, 2 e 1. Vamos a pola última, contamos aí. 10, 9, 8, 7, 6, facemos pequenos. 4, 3, 2, 1, abaixo, non apoyamos, e dende aquí arriba. 1, 2, 3, 4, soltamos o aire cando vimos. 6. Vamos pola metade xa. Quedannos 5, 4, 3, 2, 1. E quedamos aquí. 10, 9, 8,
7, 6, 5, pequenos toques, 4, 3, 2, 1, recollemos as dúas xuntas e subimos arriba, 1, 2, 3, 4, 5. Se queremos facelo máis difícil, os últimos 10 segundos podemos facelos todos con toques, vale? En vez de só os últimos 5, todos os 10 segundos vai a ser máis complicado. Ou sempre podemos poñerlle algo de peso, tanto nos tobillos como neste exercicio aquí no medio da rodilla. Nos quedan 5, 4, 3, 2, 1, arriba, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, pequenos toques, 1, e baixamos. Ben, agora sí, vamos a estirar, aproveitando que estamos aquí, boca arriba, agarramos e estiramos. Cada vez que soltamos o aire, intentamos atraer un pouco máis hacia nós, as cervicales neutras, non deixamos que se nos vayan hacia arriba, neutras, neste caso pirando a rodilla, porque está neste ángulo, entón podemos vela. Baixamos, cambiamos de lado. O mesmo, cada vez que soltamos aire intentamos atraer un pouco máis. Cambiamos, colocámonos de lado e agarramos o tobillo e tiramos hacia atrás. Cambiamos, vamos ao outro lado. O mesmo, agarramos tobillo e tiramos. Cambiamos, sentámonos despaciño e dende aquí xuntamos as plantas dos pés, espalda recta. Podemos empurrar cos cóbados ou, se temos a axuda de outra persoa, que se coloque detrás nosa, que non nos permita estar así, senón que
nos aguante a espalda recta e con unha man en cada rodilla, pois que nos axude a baixar un poquinho, con cuidado. Cambiamos dende aquí xa, glúteo. Este exercicio tamén o podedes facer así, ou, se non vos tira, tumbados, a rodilla, o xeonllo e o tobillo, e tiramos hacia nós, vale? Aí. Cada un da maneira que máis lle tire, para que quede ben estirado. Cambiamos ao outro lado. Cambiamos, estiramos a perna e vamos coas dúas mans. Ao outro lado, o mesmo, vamos coas dúas mans. Intentamos manter a espalda o máis recta posible. Se temos pouca flexibilidade, aquí, se estamos estirando ben, xa nos pode tirar. E se non, no caso de ter pouca flexibilidade, o que podemos facer é pegarnos á parede, usar a parede como se fora no ángulo co suelo, como se fora un material para estirar, e colocamos os pés coa punta do pé mirando hacia min, o cu ben pegadiño á parede, e dende aí relaxarnos e sufrir un pouquiño, vale? As pernas son máis estiradas posibles e vamos a tirar. Sin levantar o cu do suelo, ben pegado ao suelo, ben pegado á parede. E por último, vimos hacia nós, cuello ao lado. Ao outro lado. Por detrás. Moi ben. Vémonos na seguinte clase. Ata logo.